un día importante para nós porque contamos aquí coa presencia dos responsables de parte, responsables do goberno da Garda, a concelleira de Turismo e o seu alcalde. E ademais están aquí para presentarnos un avance do que vai ser a festa da langosta, que eu creo que leva xa moitos anos, non? 22 anos, e que se celebra, desde logo, en un pobo moi querido para a inmensa maioría dos llanos ourensanos. En ese sentido, nos queremos agradecer e felicitarlos por vir aquí. Lógicamente, é todo un honor e dentro dun momento vamos a comprobar realmente pois estas exquisiteces desde o punto de vista gastronómico que ademais eu creo que comparten con a nosa cidade, que tamén presumimos da nosa gastronomía, presumimos dos nosos viños. Ahora mesmo estábamos discutindo cal eran mellores, os do Ribeiro, os do Condado, non? Do Rosal. Pero en cualquier caso eu creo que ao final chegamos á conclusión de que os dous son exquisitos. Eu alégrome, en nome do Goberno Municipal de Ourense, con esta presentación da Feira da Langosta aquí na nosa cidade, pois estreitar os nosos lazos de amizade, de interés tamén, como non, económico, pero sobre todo afondar nesa relación entre estes dous povos. Por lo tanto, moitas gracias, alcalde, moitas gracias, concelleira, benvidos a Ourense e esperemos que nun futuro podamos seguir compartindo, desde logo, cando menos estas recetas gastronómicas, que creo que son moi importantes desde o punto de vista cultural, económico, de relación entre as dúas cidades, en definitiva tamén dunha fraternidade que nos une entre a Guardia e Ourense. Moitas gracias, ten a palabra a concelleira. Bueno, bos días. Antes que nada, de forma moi breve, quixera agradecer ao Concello de Ourense, ao alcalde a súa cabeza, a boa acollida que tuvo o poder facer aquí a presentación da 22ª edición da Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira. Agradecemento tamén extensible a todo o persoal do Concello, porque todo foron facilidades e colaboración para poder facer esta presentación hoxe aquí. En segundo lugar, gustaríame tamén agradecer aos colaboradores e protagonistas da festa, como son os restaurantes, a adega e o confitero, e a todo o persoal do Concello da Guarda coa técnica de turismo, que dedican moitas horas e moito esforzo a que ano a ano a festa acade un gran éxito. Agradecer tamén aos medios de prensa a súa presencia, porque dende a Concellaría de Turismo sabemos que son imprescindibles na función de difusión dos povos e, como non, das festas e dos eventos culturais que hai nas diversas localidades. Quixera únicamente comentar que a Festa da Langosta é un referente gastronómico non somente da provincia de Pontevedra, senón tamén de Galicia. É unha boa ocasión para pôr en valor o bo produto, os bons produtos que hai do noso mar e, como non, o saber, o bo facer dos nosos restauradores. Agradecemento, por tanto, a todos eles, e non me resta máis que convidarvos que vos acerquedes este 6, 7 e 8 de xullo a Guarda para poder disfrutar da Festa da Langosta. Festa na que hai un mimo e un cuidado a todos aqueles que nos visitan, e hai un amplio programa de actividades de lecer e de esparcemento que, unido ao bo produto e a variedade de produto que temos na festa, esperemos que sexa do vosso agrado. Convidarvos, por tanto, a que neses días vos acerquedes pola Guarda e disfrutedes desta 22ª edición da Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira. Nada máis, me gustaría que intervise o alcalde da Guarda. En primeiro lugar, xa o facía a miña concelleira, pero eu quero facelo tamén, agradecer ao Concello de Ourense, ao seu Concelleiro de Termalismo e ao seu alcalde as facilidades que nos deu para estar hoxe aquí neste marco que acabo de coñecer, que non coñecía, que é un marco incomparable. Cada sitio ten as súas cousas bonitas e desde logo Ourense tenas, e esta é unha delas. A verdade é que alguén me preguntaba esta mañán por que en Ourense. Pois eu creo que hai dúas razóns fundamentais para facer esta presentación en Ourense. Por un lado, pois porque a propia demanda do sector así nos lo decía.
os restauradores, os nosos restauradores, recoñecidos en todos os lugares, nos decían é que temos moitos clientes de Ourense e hai todavía moitos potenciales que algún día, se nos coñecen e nos coñecen ben, van a vir á Guarda. E, por tanto, isto é un recoñecemento a esos que son, a esos ourensáns, que xa son clientes da nosa gastronomía e que disfrutan da nosa localidade, das súas playas, do noso monte, do noso mar, e porque ademais con este, digamos, boca a boca a través da prensa, o que podemos facer é ampliar o coñecemento da Guarda a nivel gastronómico e outros niveis para que nos visite ainda máis xente desta provincia, desta capital. E en segundo lugar, porque Ourense e a Guarda están moi vinculados desde fai moitísimo tempo. Esta mesma mañán coñecía unha persona aquí que me dice: meus avós teñen casa na Rúa Oliva da Guarda, e como ela, pois moita xente de Ourense que seguramente un pouco, pois en días como estes, por fusir desta calor, marcharon a Guarda a buscar o fresco do Atlántico e ali se radicaron, porque hai moita xente que acabou mercando a súa casiña na Guarda e que pasan os veráns e outras festas con nós. E, por tanto, por este agradecemento, por esta ligazón que existiu de vello entre Ourense e a Guarda, pois nos plantexamos vir aquí tamén a Ourense. Estamos na 22ª edición da Festa da Langosta, como antes decía a Conselleira de Turismo, e cando no seu momento se elixiu a langosta como símbolo da Festa Gastronómica da Guarda, foi unha homenaxe a nosa xente do mar que pescaba langosta dende moitísimos anos, primeiro nas costas nosas, despois nas costas de Portugal, despois nas costas de Marrocos. E fai uns anos, eu creo que se tivo acerto, fai 5, 6, 7 anos, non lembro exactamente, se tivo acerto de diversificar a festa. A langosta é un produto certamente un pouquiño caro, que non é asequible a todos os bolsillos, e alguén tivo acerto de decir: vamos a abrila a máis xente, vamos a abrila a todos os bolsillos. E se empezou a chamar, e se sigue chamando, Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira. E todos esos produtos que tendes aí, e algúns máis que ides a poder degustar o próximo fin de semana, son os que configuran todas as posibilidades da Festa da Langosta. Festa na que participan 5 restaurantes, como xa se dixo, máis unha pastelería da Guarda co noso típico roscón de xema e unha bodega do Rosal co seu afamado viño. E o que pon de manifesto esta Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira é a tradición gastronómica que ten a Guarda, que é recoñecida non só no Baixo Miño, senón en Galicia. Nas distintas edicións da Festa da Langosta nos temos encontrado con xente que ven de outros moitos puntos de España, de Portugal e incluso de países europeos, porque veñen en busca dos nosos produtos, veñen en busca da nosa gastronomía. E de feito, a xente daqui de Ourense o sabe moi ben. Nos asistimos a xantar aquí en Ourense e os nosos restaurantes que veñen aquí acadan cada ano un resultado magnífico, teñen moitísimo éxito. E aproveitando este marco incomparable e aproveitando a presentación da Festa da Langosta, a que, por certo, despois estades todos convidados para poder degustar os produtos que aí lucen, eu quixera decir que a Guarda é algo máis que todo iso, é dicir, a langosta, a gastronomía recoñecida. Bueno, nos temos unhas festas que son na primeira semana de agosto, e permítaseme isto para facer propaganda do meu pobo, como debe ser, digo eu. Temos a Festa do Monte, recoñecida por todo o mundo, festa que desde fai 3 ou 4 anos ten a distinción de interese turístico de Galicia. Pero que ademais todo o Concello da Guarda, e tamén desde un tempo para esta parte, municipio de interese turístico, e somos desde o ano 2009 ou 2010 destino Edén da Unión Europea, é dicir, somos un destino turístico emerxente recoñecido pola Unión Europea en base ás potencialidades e gracias fundamentalmente a este mesmo río que pasa por aquí, por detrás de nós, o río Miño, o esteiro do río Miño e a potencialidade, digamos, medioambiental que encerra. A xente daqui de Ourense sabe das nosas praias marítimas e praias fluviais, dúas delas distinguidas con bandeira azul, e que ademais na Guarda disfrutamos dun clima moi agradable, moito máis fresquiño evidentemente co que hoxe temos aquí en Ourense, pero que é un clima moi agradable. Nestes últimos anos estamos potenciando tamén, e esta mesma mañán miramos aquí como hai moita xente camiñando, e nestes momentos temos
dúas rutas xa recoñecidas ou homologadas e unha que vai a ser homologada dentro de nada, dentro de uns días. Os sendeiros do Trega, a ruta das cetarias, que eran os antigos viveiros onde conservábamos vivas as langostas e outros mariscos, e a ruta da desembocadura, que vai estar practicable dentro de 15 ou 20 días. Ademais, ese esteiro do Río Miño ofrece outras potencialidades como son os deportes náuticos, as baixadas en kayak, o kitesurf, a vela en xeral. E temos durante todo o verán unha programación cultural e de ocio que enche todo ese verán. Por tanto, aproveito a ocasión non só para convidar a cantos nos escoitan, a cantos nos ven, para convidalos á Festa da Langosta, sino para convidalos en calquera outro momento do ano, porque na Guarda sempre hai algo novedoso, sempre hai algo que facer. Agradezo unha vez máis